A canta xente de aquí lle gusta Harry Potter? Eu pensei que era das personas normales, tronco. 10 puntos para Gryffindor. Dadesme un pouco de asco. Ti non xogaches o Harry Potter e la Piedra Filosofal no PC? Eu leín ese libro. Non é o mesmo ler o libro que xogar o xogo. Co libro culturizaste, polo menos, payaso. Vamos ao Tiger. Sí, por supuesto. O Tiger está pa ali, vai. O tigre. O Tiger, eu chamo Tiger. Eu vivo en España, non é Tiger. Tiger. Oh my god, pero yo era nativa en London. Boy, guy. Tiger. Tigre, o Tigre, vamos ao Tigre. Tigre o que tiñan encerrado, amigo, dos que estaban xogando Magic. Que cheiraba aquelo. Mira, chaval, ábrese. Mira, que guapo, mira. Flipaches. Reventeite, meu. Que bonito, demos a man. Sempre fai o mismo. Aparte as costillas. Hay que apretar os dentes. Está fría, tío. Ai, que se me congelou a Jorge. Ahora non está. Viron 87 personas para ser un... Claro, comigo que xa que non queredes xogar o Reimo. No, eres tía que non queres xogar con No, nós. eso é mentira. No, subiuse a fama e non xogas cos caplebe. Así quedo despois de ir na bicicleta contigo. Y después del vídeo de pierna. O mercado dos xóvenes está complicado, hai que ir aos maiores, amigo. O que queda? Ai, que contar, moi máis. Despois quéreme todos de Nora.